Son Ana e son artesana. A miña marca chamase Tres Caracoles, traballo co coiro e levo 13 anos traballando de maneira profesional. Pois empecei, como penso que a gran maioría, primeiro como un hobby, e o hobby ao final acabouse convertindo pois, nunha forma de traballo e de ganarse a vida. Por eso din o paso a profesionalizarme. A min as cousas vanme saindo, a maioría das veces, suxerencias da xente, dos propios clientes, e outras cousas son simplemente vou paseando por a calle, vexo aquí hai moito grafiti, e unha das cousas que máis me inspira precisamente son os grafitis, o arte urbá. Gústame moito. Eso, e logo son cousas que me van pasando a min tamén, que me van inspirando. Unha vez que xa teño a idea, o que teño que facer son os patrós. Entón, cando sí, xa me poño diante do... Normalmente fagos no ordenador, porque se despois teño que acotar, porque teño que adaptalos, facelos un pouco máis pequenos ou un pouco máis grandes, resultame moito máis fácil. Unha vez que xa os teño feito, imprimos e pego sobre o cartón, porque os patrós que usamos en coiro, polo menos eu, de cartón para que duren máis e tal. Despois xa é escoller o coiro, marcalo, cortar, gravar e coser. Pois a min o que máis me gusta é a experimentación, porque gústame moito o traballo co coiro, pero tamén gústame probar con outros materiais e mezclalos co coiro, e técnicas tamén, non técnicas específicas co coiro. Tamén pode ser pola formación que teño de outras técnicas e tal, pois gústame mesturalo. Tamén, pois, probar con ferramentas que non sexan única e exclusivamente para o coiro. Considero que é importante para min estar dentro de Artesanía Galicia, co taller rexistrado, porque eso dache, sobre todo, cara ao público en xeral e ante as outras administracións, un carácter máis profesional. E logo tamén é unha axuda que temos por parte de Artesanía Galicia, que é unha fundación que realmente está implicada ca artesanía. Porque, bueno, non todas implícanse da mesma forma, non? Artesanía Galicia sí que está apostando pola artesanía de verdade.